tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Levamos toda a semana moi contentos porque estamos de semana de aniversario e porque xa pasamos os 5.000 seguidores en Instagram. E se aínda non nos sigues... Moi mal, @Voltas co Prato, aí temos todas as receitas. A de hoxe tamén, que vai ser maravillosa e que cociñen dúas persoas que tamén son bastante maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Levo moitos días sin preguntalo, pero cando, de verdade, cando me ides dar unha chapa? Porque, agora non me estou trabando. No, que va. Estou falando a nosa lingua, o galego de verdade. Non cho temos en conta, pero trabo casi igual. Fixadevos que chapa tan bonita ten Estefanía. Que pon a túa? No mes de abril, genial, Ves que a chapa do mes, No mes de abril fai queixos 1000. Moi ben, Estefanía. Podemos decir no mes de... Estas chapas non caducan. Vale. Non caducan. No mes de xullo fai queixos como a puños. Xulio Mato? Eu teño unhas con queixos saben a beixo. É que últimamente está moi de bicos. Está-me dando moitos beixos, Xulio Mato. Bueno, momento de chermos ti, pero... Tamén. Que vos apetece cociñar hoxe? O que ti nos mandes, callota. Non, o que eu mande non, eu non mando aquí, Bueno, pois o que mande a persona que trae a receita, non? Pois vamos escoller o que manda Chelito. Imos alá. A ver que nos trae Chelito da Coruña. Boas tardes, meu nome é Chelito, teño unha peixería na Praza de Lugo, na Coruña. Estou con todos vos para ofrecervos a miña receta tradicional de polvo a feira. Poñemos unha pota de agua fervendo ben grande para que o pulpo se senta cómodo. Metemos o polvo e facemos isto. Asustamos o polvo 2, 3 veces e o deixamos cocer a tapa posta entre 35 e 40 minutos. Poñemos unha tabla, os cacheros, o polvo cortadiño, aliñado con un bo aceite virgen e listo para consumir. Espero que vos haya gustado. Grande Chelito, que ademais é peixeira, Atención, porque é peixeira, eu creo que vai traer moitas novidades, moitas cousas que contarlle aos nosos cociñeiros. Falaba Chelito dunha cousa moi interesante que é do polvo a feira, que fai moita xente, que é metelo 3 veces, non? Asustalo. Por que hai que asustalo? Dicen que para que se ericen os rabiños. Para que non lle rompa a piel. E que para que non rompa a piel, sí. Vale. Eu non asusto. Tiene un asusto. No, mirou para ti e asustouse. Como fías, mirou para ti o polpo fixo. No, pero de verdade, no. A ver, eu nunca fixen un só. Entón, a facer así, varias cantidades, como baixas moito a temperatura da auga. A mí non me rompe. Eu boto 4 ou 5 pulpos de vez. E non... Porque é un home con posibles, é un home de casa de cartos. Bueno, Chelito propoñía polvo a feira, que é o máis habitual que temos aquí en Galicia, é un dos nosos pratos máis destacados, pero que ides facer vos? Pois eu vou facer outra receta moi tradicional, que ven sendo un pulpo á mugardesa. Que están de festa, ademais, esta fin de semana. Esta fin de semana, é un pulpo ao final guisadiño. Un guiso mariñeiro, non? Moi rico. É un polvo á mugardesa de toda a vida, que ademais están de festa, creo que é a 31 edición esta fin de semana. E Xulio Mato? Pois eu vou facer algo un poquinho menos tradicional. Eu vou no rebozar. Pero ti dirás, bueno, tampouco é... Vou no rebozar con petiscos de millo crocantes. O que se coñece como... Bueno, este sí, da bolsa. Os da bolsa do súper. Este da bolsa, sí, que pon Tex-Mex. Os nachos sabor Tex-Mex, os nachos un pouco picantes. Sí, bueno, ni moito picante. Pero bueno, pero con esto penso que vai quedar moi ben. Vamos a ver, Xulio, ti entendes... Mira que ben. No, espera, ti entendes que do que se trata este programa é que nos vexan. Sí, a voltas co prato. Vai xuntar este polvo que temos aquí con nachos bueno, é que non teño moito máis que dicir, non teño moito máis que dicir. Felicidades por gañar, Estefanía. Graciñas, cañotas. Moitísimas grazas. Un aplauso a Xulio por intentalo, vamos a dar, porque estivo ben. A idea foi moi boa, pois, señoras e señores... E hasta mañá, Galicia. E hasta mañá. Cociñamos con polvo, hoxe a ver que sai de aquí, marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos salud. E bon con ela tamén. E tamén vas, porque... Quería un poquinho de polvo. O primeiro vamos a dar... que bueno, Pulpeira. Eu namoreime dunha pulpeira. Bueno, déxete con Fran. Adiós. Encántame.
Eu creo que sería moi bonito namorarse dunha pulpeira. Ten que ser bonito. O sea, moi guai bonito. sería namorarse dunha pulpeira. Irías de feira en feira. Non che cambiaría moito a vida. Sí, sí. Bueno, temos a Estefanía Colmiro, que creo que se xoga sobre seguro. Vai cun guiso de polvo a mugardesa. Entón veremos como fai. O primeiro entendo que é un guiso. O primeiro un refrito. Sí, bueno, perdón, o refrito, sí. Que a base ao final de calquer guiso ben feito. Vale. Entón que vai levar cebola, entendo que pemento, non? Pemento vermello, allo e loureiro. E despois... Iso que tes aí que é a auga da cocción do polvo. Efectivamente. Porque, bueno, é moi importante para este guiso que ao remate, cando se bota xa o que é a pataca e se pon xa a cocer, guardar esa auga da cocción para que non lavalo, digamos, para que manteña todo o sabor. Vale. Porque a auga do polvo sí que lle dá moitas veces sabor, non? Ademais de cor, por exemplo, as patacas, que é moi habitual nos cachelos, dalle tamén ese saborciño. Home, é tanto que lle dá sabor. Moi ben, pois creo que chegou o momento de abrir a plataforma de afectados pola receita de Xulio. Se ti, que estás na casa, polbeira de Galicia, queres unirte a nós, porque nós hoxe todos nos vamos en contra de Xulio. 664 483 419, chamade ou a voltas co prato, por favor, queremos saber por qué Xulio fai o que fai hoxe. Por qué? Que lle pasou pola cabeza? Ti, Aurora do Carballiño, que fai? Que fai este home? Ímolo comprobar hoxe na voltas co prato. Vamos con ele, a ver que nos conta. Mira, son como un polvo. Sí. Eu namoreime de Xulio Mato. Co teu drama, mira, ves? Mira, pai. Temos os petiscos de millo crocantes. Sí, nachos pica-pica, podemos decir, para nachos abreviar. pica-pica. Moi ben. E agora o que vamos a facer é, con este artiluxo que nos ven a todos, ca batidora que compramos para a casa, Sí. e nunca usamos parada, que pois vámonos. só vai utilizar para Isto vai ser parte do rebozado. vai desgraciar o polvo, Non Vai desgracia desgraciar nada. o polvo. Isto vai imitar o pan ese que está de moda, o panco ese que está de Sí. moda. Pois mira, temos así, Ah, que ben, o como un partes. rebocidinho, Ostras, claro. vale. Ves? Vale. E vou pasar por fariña, ovo, e por eso. Vale, tes unha festa de aniversario do teu neto, do teu sobrinho, do teu neno na casa, sobranche eses nachos pica-pica que tanto lle Sí. gustan aos cativos, os Tex-Mex, pois xa Sí, sabes, chama a Xulio Mato e el collerá un polvo e vai nos rebozar. Vai estar rico? Saberémolo. Vai lle parecer ben a Chelito? Saberémolo Sí, tamén. home, sí. Creo que chegou o momento de Seguro chamar a que sí. nosa convidada que pase, por favor, Chelito da Coruña. Un aplauso para ela. Hola. No, Chelito, non fagas eso. Chelito, non fagas eso. Chelito, vente conmigo. Saúde, se queres, a Estefanía. Eu estou indignado con Xulio, vale? É un pouco tamén. Vale, pois despois falaremos con él, porque estou moi indignado. Pero primeiro vamos á giadiña. Vale. Vale. Estefanía Colmiro, que vai facer un polvo a mugardesa desde toda a vida. Ti és da Coruña? Sí. Mugardos non está moi lonxe, da Coruña No, tampouco. no. E están de festa esta fin de semana. Así que che conta un pouquiño, bótate para diante o que vai facer ela. Veña, contalle, Estefanía. Estou marchando o refrito. Coñeces esta receita? Un pouco. Un pouco. Bueno, o refrito fago a base de cebola, allo, pemento vermello e logo botolle o loureiro, o pimentón doce, pimentón picante. Tamén lle boto un pouquiño de tomate concentrado, que lle axuda un pouco a ligar o guiso, que lle queda A salsa máis espesa. a salsa máis espesa. Eso que estás escoitando, Chelito, é a traición a Galicia. Vale. É Xulio traicionando a Galicia agora mesmo. Totalmente. Hai cousas que non se poden Hai cousas que tocar. non se poden facer. E non se poden tocar. Hai cousas que non se poden facer. Cambiar. Está moi ben facer televisión, verdad? Está moi ben, pero hai cousas que, a ver, por favor, Xulio. Sí. De verdad. No, ahora direito ahora, non te preocupes. Entón, picamos o pemento vermello. Temos aí a cebola. Botamos o pemento máis a cebola, que é o que máis tarda en facerse, non? Efectivamente. Normalmente. E O despois allo. llevamos o allo. E cando este todo ben refogadiño, xa lle botamos o pimentón doce, un pimentón picante, Ajá. bañamos en viño, deixamos que moi ben. reduzca un viño bo do Ribeiro, o que máis nos guste, e despois xa as patacas cortadas en cachelos. E xa o último, porque o pulpo témolo cocido. Claro, iso che preguntar eu que o polvo xa está cocido de antes, non? Sí, é certo que para esta receita que non este sobrecocido o pulpo. Vale. Bueno, porque, a ver, que na cocción do pulpo xa sabes, como a xente gustalle máis ben, pois, uns moi cocido, outros máis ben tirando a Sí, é difícil encontrar duriño, o é punto, difícil encontrar sí. o punto. Claro. Para esta receita, como vai a facer chup-chup,
é mellor que quede un pouquiño así Si non se o desfai. dente, claro. Que está un pouquinho duriño, non? Sí. Que non se quede espaparruchado, que hai xente que lle gusta que se desfaga. Claro, para que descolla a gusto co guiso. Vale, pois, agora sí, chegou o momento, Chalito, deixamos aquí a Estefanía Colmeiro. Camiña, non te asustes, vale? Vamos coa calma. E unha vez Hola, que Chalito, chegamos... Hola, benvida. que tal? Unha vez que chegamos aquí, se lle queres decir algo como peixeira que és, porque Eu- ainda por riba... É A que ver. só les Estou ocurre... aquí para darche unha sorpresa, che. A ver, eu teño que probalo. Non xa. Pero... Pero así de- A ver, hai cousas que non se poden cambiar. Xa. En Galicia, o pulpo ten que ser a feira. No, eu non quero cambiar. Eu non quero cambiar. Eu non quero cambiar. No. Eu dou unha idea... Sí. Isto é unha idea de aproveitamento do Sí, sobrante. sí. Non, é Sobrante- tanto que aproveitas. Claro, sobreche un Sí, pouco seguramente pulpo. que vai estar Vai estar boísimo. moi bo, xa verás. Ves, ela ten fe. Espera, espera, Ti espera. non ter fe. Chelito, cantos polos venderías na túa vida? Moitísimos. Levo 32 euros de peixeira. Vale, eres peixeira, pero bueno, imagino que moitísimos. Vale. Cantas persoas na túa vida che dixeron no, vou comprar os nachos e rebozar o polvo? Ninguna. Benvida ao Voltas co Prato, Chelito. Porque eso non Benvida se ao di. programa. Eso non se di. Benvida ao programa. Teñolle que facer a pregunta de rigor, Xulio. Eu non sei que vai dicir. Vale, pero voulle facer. Veña, imos alá. Chelito, despois de ver así un pouco das dúas receitas, cal crees que te pode sorprender máis? Ai, non. Hasta que aprobe non digo nada. No. Non te mollas? No. No? Cando aprobe, me mollo. Queres levar uns nachos para ali, non? De aperitivo. De aperitivo. Bueno, Qué retorcida, vouche pedir que vayas ali á zona de sufridores que te Moi metes ben. no sofá, despois chámote, vale? Venga, gracias. Un aplauso para Chelito que está connosco no Voltas co Prato. Ai, Bueno, ai. Que? Teño máis dúbidas con Xulio porque non só vai utilizar eses nachos, Xulio tamén creo que vai utilizar patacas. claro. Xulio, vas utilizar eu- patacas ou non? Eu vou utilizar uns cacheliños que teño aquí cocidos. Vale. E o que vou facer é un cremoso de pataca que vou aliñar como se fora un pulpo. Cremoso que é un polvo puré, á feira. non? Como un puré. Un puré, pero con un pouco Unha cremiña. de crema para Vale. facer un pouco máis cremosiño. Ajá. Entón, eu vou aliñar como se fora a feira. Un poquinho de sal, un poquinho de pemento doce moído e un poquinho de aceite. Conta do bo. que llevas botando. A ver, como liñas? No, aquí de Vale, bote vou perdón. botar solo o sal, O sal. a pataca e unha poquinha crema. E o resto vou triturar. E despois, a hora de emplatar, é cando llevou Vale o liñar como a feira despois. Vale, Se perfecto. fora a feira, para manter ese sabor tradicional que tanto nos gusta a todos, Sí, que os nachos non lle van quitar. non lle van quitar. Os nachos veñen para sumar, cañota. Sí. Non como a ti, que ti ves a restar. Sí, a restar a min. Sí. Pero bueno, Que pasa? Furrula chea de batedora. no, sí. que pasa que non quero que salpique. Vale. Claro. Mira, as fixades, cousas está non se- facendo cremoso. Non se fan a eito, isto hai que facelo así. Que ben está quedando, cremoso, Mira. É que ti miras cando ten grumos, cando non, mira. No, que está quedando ben. Mira. Mira. Ahora coño velocidade de Canto lle cruceiro. levou, e non Nada. chapucei nada, ves? Nada. Moi ben, Moi ben. Sabes onde nos están chamando? Miedo me dá. Da fábrica de nachos, Podía ser. Creo que non, creo que neste caso é de Mugardos. ai, Nair, boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, aquí preparando todo para a festa. Bueno, o primeiro de todo, o primeiro que che vou preguntar é se estás ofendida porque o noso Xulio Mato vai utilizar nachos para rebozar o polvo. Nada, o polvo se lle pode botar o que queiras. toma. Gracias, Nair. Moitas gracias, Nair. Ven cando queiras. Pero teño que dicir que Sí. o mellor de todo é o polvo á mugardesa. Oh! É outra cousa. Sabes que está facendo Graciñas, Estefanía un polvo Nair. a mugardesa, non? Estefanía está facendo polvo a mugardesa, eso é mini punto. Home, pero o polvo á mugardesa ese levo no corazón, entón ese non mo cambia ninguén. Gracias, Nair. Claro. Se ti tiveses que dicir que é así importante nun polvo a mugardesa, cal é a clave do éxito dun polvo a mugardesa? Mira que refrito. A clave do éxito facelo con cariño. Ah. Se non o faz con cariño non sale ben. Bueno, pero a ti sobreche cariño. De eso non me falta, Nair. Aquí Estefanía enterra en cariño a todo o mundo, Puro amor. É así. Además, a recende moi ben. A min suscítame moita curiosidade como facedes vos o polvo porque é completamente distinto ao resto de Galicia, non? Con ese sofritiño que lle facedes ao principio.
Sí, nos facemos moi parecido a ela. Nos botámoslle o allo, a cebola, o pimento vermello, botámoslle pimento verde tamén, o tomate non lle botamos, loureiro tampouco. Ela acaballe de botar tomate concentrado, vos botadeslle? Non, nós non lle botamos nin loureiro nin tomate. Ves? Vale, tomo nota. Nos lle facemos unha allada, despois cortamos a allada coa auga da cocción do pulpo. Pequenas diferenzas. Claro, cada maestrillo ten o xile. Pequenas diferenzas. Xa te vas dar conta que a Estefanía vai empezar a temblar así un pouco as maus? No, para nada, Nair, tomo nota, porque a mí... Igual é porque está un pouco nervioso. Nair, mando un bico moi nada, grande. cañotas. Moitas grazas por chamar. Disfrutade moito da festa e vendede moito polvo, vale? Nada, xa sabedes que veñan todos o sábado para Mugardos. Veña, que vaya todo o mundo de visita, vale? Grazas. Veña, igual. chao, chao, taloguiño. Bueno, como vas? Vas ben aquí, ti co teu... Sí, como ben dixeches, engadinlle o tomate, o pimentón doce, o pimentón picante. Como deulle un... Tanto Un picante, arrecendo, sí, verdade? o picante como o tomate deulle un arrecendo increíble, E agora boto o viño, que neste caso usei un viño de Ribeiro, Que o viño é o que ten que reducir, non? e que reduzca, e despois xa lle boto as patacas e a auga da cocción do pulpo para que termine de ferver. Pois fantástico, señoras e señores, porque o polvo das nosas rías é, obviamente, o máis valorado en Galicia. Antigamente, logo de capturalo con nasas ou outras artes de pesca, mazábano contra a propia embarcación. Sei que lle zoscaban entre 30 e 60 golpes en función do tamaño de cada exemplar. Algo bastante curioso, eu hoxe lhe daríalle 100 golpes. Logo da malleira, podíase comer ou curar en tendedeiras de aramio, e así é como chegaba ás terras do interior. Nas feiras do Carballiño, Melide, Lugo ou Santiago, pouco tardaron en darlle o punto de cocción perfecto, e o resto xa sabedes que é historia. Por certo, este sábado 8 de xulio, celebran en Mugardos a edición número 31 da Festa do Polvo. Se podedes, pasade por ali, é unha maravilla, e se quedades na casa, probad as nosas receitas que xa sabedes onde están. Os detalles todos en @avoltascoprato. Aí están todas as receitas penduradas e tamén van estar as receitas dos dous polvos que estamos cociñando hoxe. Incluso esa, Esa, de verdade, señores de Instagram, se en algún momento considerades censurar esta receita... Cantos golpes me ofreciche? 100. Pouco non me parece. Pa ti. Pa ti. No, pa escoita. Tamén pobre polvo mazando 60 veces, Xa, cuidado. O polvo... Eso é super curioso, eu non sabía. Sí. É que é un pozo de sabiduría. Eu, a verdade, é que son un home... Parvo que pareces. Licenciado, estudiado. Bueno, Veña, mira. Vamoslle contar á xente como vai fritir Xulio a súa especialidade. Un rebozado. Bueno, non é a miña especialidade. Sí, a de hoxe sí. É un rebozado tradicional, entre comillas, porque leva fariña, ovo, e non leva pan relado, pero leva... Dixo tradicional, escoitaste, de verdad? Vale. Unha orde tradicional. Sí, o único que ten a orde tradicional. Vale. Bueno, mira. Entón, o polvo que tamén está cocido, porque é outra metade do de Estefanía, polvo cocido. Vamos a organizar aquí un pouquinho. Sí, organizar moito que organizar. Non teño tanto que organizar. Sí. Bueno, entón temos o polvo que está cocido, os trozos máis gruesos que están máis cerca da cabeza, partinos en trozos pequenos e despois a metade, vale? Entón vamos a pasar por fariña. Atended, Primeiro por fariña, para que? Para que se lle pegue o ovo, vale? Para que se lle pegue o ovo. Claro. E o ovo é para que se lle pegue... E o ovo é para que se lle pegue o nacho. Como me gusta que che guste. Estes pican, Os nachos estes teñen aí un airiño, Pican pouco. Un airiño. Pican pouco. Aí está. Non intentes facelo hora de fino, dándolle así as voltiñas. É máis que nada para non remozarme os dedos. Vale, aí vai, Dios mío, Isto queda simpático e super... Ai, que está sufrindo a pata do polvo dicindo, onde me tiras? Non, estou sufrindo eu do irte, Onde me tiras? Ai. Mira, ahora metemos aí un meneño. Queda un rebozado super cruxiente. Sí. Eu espero sorprenderte a ti, sobre todo a Chelito. A ti darme un pouco máis igual. Pero espero que sí. E queda un rebozado super chulo. E agora, cando este o aceite quente, avísote para que vexas como queda, vale? Bueno, bonito queda, todo hai que dicilo. Claro, sí. Bonito queda. Bonito e saladito. É salgado. De momento, vamos con Estefanía, que me está dando un mareo de tanto mirar aquí para ese rebozado. Como estás? Nin duro tocar valliño. Como é? Nin duro nin? Non sei como decía. Nin duro nin blandiño. Nin duro nin blandiño. Claro, nin duro nin blandiño. Exactamente. A min casi me gusta un pouco tirando duro, Que
Chisca aí Que chisca un pouco, que trisca aí. Sí, que trisca un Pero pásame tamén ca pouquiño. pasta, sabes? Gústame máis o dente. Sí, a min tamén, e as verduras, sí. Tamén. Bueno, aquí temos... O refrito, xa con todos os condimentos e con todas as verduras. E agora é o momento xa de botar o que son os cachelos e o caldo da cocción do pulpo. Que guai. Que eu non sei se mugardos o fan así. Non sei, non lle preguntamos antes a Non lle Nair preguntamos a Nair. polo da cocción, pero bueno. Pero bueno, xa me Que quedei con maravilla, un par de detalles da súa receita. Que maravilla. Maravilla de guiso que estamos facendo hoxe. Eu teño curiosidade polo tema do guiso, porque non sei se noutras partes da península ou incluso do mundo, se se fai así, haberá algunha receita parecida a esta? Caldeiradas ao final en Sí. guisos similares, seguro Pode que ver? sí, seguro que sí, Bueno, non sei. pode ser. De momento vamos a repartir 50 euriños. Que cociña ou que coñecida máis ben receita de polvo fai hoxe Estefanía? Aquí o tedes, polvo a mugardesa. Mugardesa, válenos mugardesa, non? De Mugardesa. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euros en show. Que coñecida receita de polvo fai hoxe Fani? Polvo a mugardesa. Esa é a resposta que buscamos. Estefanía, agora isto queda así, non? Sí, e certo é, o polvo a min para esta receita gústame en anacos grandes. Vale. Mellor que en Así, anaquiños moi telo pequeniños. así gordiños, e hasta allá. Sí. O doble dunha tallada de polvo a feira, máis ou menos. Sí, unha talladiña grande. Talladiña e media, Sí. máis ou menos. Aí ustedes, estádelo vendo, talladas xenerosas. Imos a Frades. José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Gusta o polvo a mugardesa? Sí que me gusta. O polvo rebozado? Nunca o probei. Bueno. Normal. Talo vendo aí na tixola, non sei que é o que está facendo o Xulio. O aspecto é bo, Eu teño que dicir que aquí o aspecto é bo. Despois veremos a ver como está, José. A ver como está. Veña, por 50 euriños. Que coñecida receita de polvo fai hoxe Estefanía Colmeiro? Polvo a mugardesa. Genial. 50 euros que marchan para Frades. Moi ben, José, moi ben. Tes algunha idea de quen pode gañar hoxe ou non? Eu penso que Estefanía. Graciñas. Xa, por ir ao tradicional, non pasarse de innovador, verdad? Exactamente. Exactamente, eu estou contigo. Estou contigo. Un bico grande, moitísimas grazas por chamar. Venga, un abrazo. Biquiños. Veña, hasta loguiño, chao. Futura vencedora, deixo-te aquí, Dígame. vale? Vale. Marcho con Xulio Mato. O segundo, señoras e señores. Hombre. Que tal? Polo menos vou estar no podio. Eu digo unha cousa. Sempre me pasa igual, métome con el, pero o aspecto Sí, pero mira, é bo. mira que pintaza, xa verás. A ver, sácame un aí, sácame un. Vamos a empezar a sacar. E quero que toques... No, de momento non vou cuidado, tocar que está no, quente. No, simplemente así ca punta do dedo, que non te vas queimar, para que vexas o crujientiño que está. Está duro. Home, está crujientiño, Ah, sí. está duro e rico. Veremos a ver se está rico. Isto é... Con isto faz unha festa. Sí. Co de Fani comes. Con isto sueñas. Isto é un sueño. Escoita, de todos os xeitos ti eres moi optimista, porque en que casa de Galicia sobra polvo? Eres un optimista. Bueno, depende. Depende que sea... Depende, no. Mira, se un día cociñas 5 ou 6 polvos como fago eu, Sí. hache sobrar seguro. Se eres ruín como a ti, Pero si ti sempre faz as receitas enanas. bueno, hoxe é unha señora receita, Hoxe é xenerosa, sí, Sabe, hoxe é claro. xenerosa. Entón, agora vou Va a rematar. rematar co Está facendo. máis preciado que Ah, temos. cos rabiños. Claro, os rabiños que é o máis rico. Os rabiños poden quedar moi curiosos, non? A Home, claro, fritilos. claro. No. Sí, A verdade é que non pintan mal as cousas, de momento. Ves? Como ao final está recollendo cable, cañotas, é cousa miña. Sí. Está recollendo Estefanía, cable. sí, ten boa pinta. Estefanía, estás xa para botar o polvo ou como vas? Sí, Ou no? está aí a pataca xa en chup-chup e Se xa non- lle se- boto polvo. Se non, estabas probando. A ver, Vou probar, para. claro, vou No, probar. atendede. Si está ben de sal. Vamos a atender. Prefires probar No, ti? quero que probes ti, por Seguro? favor, eres a chef. Por favor, proba. A ver. Vale, témolo que rectificar con un pouquiño de sal. Pero xa está perfecto. Está case. A pataca está Ah, sí. perfecta, sí. Entón vas botar o polvo. Vou botar o polvo. Veña, vamos ver como bota o polvo Estefanía, despois falamos co público da Voltas co Prato. Mira Veña. que boa pinta ten este guisiño. Guau, que talladas, Que pedazo talladas. E agora isto, nada, 5 minutiños de cocción para que colla así, que impregne ben de sabor. E xa está listo. Non Claro, ten que máis. isto non é nada, É unha receta super isto é sinxela. Nada, xa está. Non te Claro. lías a fritir aí todo o día. Bueno, cheira moi ben, hai pintaza, señoras e señores, ten un aspecto maravilloso, a ver que di Chelito da Coruña, imos alá con ela, veña. Vamos. Dunha polveira non, pero poderíame enamorar dunha peixeira. Hoxe temos connosco a Chelito.
como estás? Moi ben. Ben? Sí, moi ben. Sigues pensando que estamos un pouco tolos polo que estamos facendo? No, pois estou sorprendida ca pintaza de Xulio. En serio? Xo xuro. Estás sorprendido, Non Chelito? apostaba nada. Nada, verdad? Estás como a mí. Estás Nada. igual que a mí. E teño que decir que ten unha pintaza, que quedaría ben un calquer mesa. Sabes que pasa? Xulio é experto en darnos dentes, sabes? É verdad, é experto en iso. Eu moitas veces métome con ele e despois proba e digo, mica, además a mí fastídiame darlle Dalle a razón. razón. Sí, xa vexo. eu paso mal dándolle a razón, sí, é unha cousa, pero bueno. Veremos a ver como está. Está no vendo nas pantallas a xente da casa, é verdade que o aspecto é moi bo. Creo que vai estar moi interesante co cremoso ese de pataca. Eu probei a crema de Sí. pataca con pulpo a brasa. Sí. É brutal. O pulpo a grella, é maravilla. E o que dice el botarlle o aliño despois por encima a crema de patata queda moi ben. Eso queda moi ben. A verdade é que o polvo a grella tamén é outro que podíamos facer. Sí, que é moi bo tamén. Pois quedanche un par de minutiños para probar as maravillas gastronómicas do Voltas co Prato. Chámote agora, vale? Moi ben. Un aplauso para Chelito que está con nós hoxe no Voltas co Prato. A maravillosa. Bueno, non escoitei eso de mini punto para Julio. Mini punto para Xulio. Hai que recoñecer que ten moi boa pinta. Ten boa pinta, ten boa pinta. Sí, é verdade que sí, o aspecto. Ai, como molan os rabiños. Mira, vamos a mostrar a Galicia os rabiños. Mira. Mira os rabiños, que chulos. Vale, está super crujientillo. Ya, mira. Sí. Que guai. O millor está igual empato, Que guai, mira, que guai. O mellor empatas, sí. Bueno, veña, que quero ver o vosso empratado. Vale, Veña, perfecto. Mira, vamos alá. Vamos a sacar estes Veña. tres. Sí, queres que che apague isto? Sí, por favor. Veña, apagamos Gracias. isto. Mira, pois entón, como che dixe, mira, eu aquí o cremoso simplemente o que fixen foi botarlle unha pouquiña pementa negra moída, Moída. vale? Faría aí un toquiño. É como un puré de pataca, non? Cremoso, como un puré, pureciño, pero máis sí. cremosiño. Máis cremoso. Un poquinho máis cremoso, que o fai máis delicado tamén. Mira, entón aí temos xa o noso cremosiño e agora vamos a botar. Vale, aí vai o aliño tradicional. Mira, que a parte de atrás da culler, moi ben. Moitos polvos coceu este home, Fixádevos. Que pasada. Mira os polvos. Que pasada, Mira os polvos de Mira pemento. os polvillos, aí están. E agora aquí un toquiño do Aí aceite está, de un oliva. pouco de aceite. Como ben dixo a convidada no seu vídeo, o Chelito, aceite sempre ten que ser Ten que ser bo. E, mentras tanto, pregunta de concurso. Cal é o ingrediente segredo, especial, que utiliza Xulio Mato no seu rebozado? como Está mirando para lá, está estou mirando para lá porque está ali apuntado. Sí. Petiscos de millo crocantes. Se nos din nachos pica pica, vale. Tamén vale. Se nos din nachos pica pica, tamén vale. E se nos din a marca Vale. comercial, non? No, nome comercial non. Vale. 664-4834-19, chamade, 50 euriños en xogo. Está bonito, Aí está. Está Mira bonito. que chulada. Aquí vamos a poñer un pouquiño de color. Así Aí está. simplemente. Agora sí, señoras e señores, un aplauso para o grandísimo Xulio Mato. E aquí temos outra grande da cociña e deste programa, que é a Estefanía Colmeiro, que... Atención, Atención. A ver. Uah. Emprátame iso. A ver, aquí o Como guisiño, coa pataca, Uah, como recende isto, co Estefanía. pemento, Estefanía. coa cebola. Isto é tradición pura, Buah, aquí metida na potiña. Estás levantando Galicia, entón quero que se levante Chelito da Coruña, por favor, que veña a probar. Un aplauso para ela. Ven por aquí, por favor, Chelito. Grandiosa, maravillosa, Vente por aquí, a nosa peixeira de confianza. Ven, Chelito. Ponte aí. Bueno, muller moi afortunada, Chelito, xa, porque vas probar unha cousa un pouco rara. Pedí un aplauso para Xulio, e estades vendo o que está traendo Estefanía Colmeiro, así que pido tamén un aplauso para Estefanía. Gracias. Maravilla. Dalle aí, Chelito. Dalle aí. Veremos a ver que pasa. 50 euros en xogo. Dolores de Vigo, que tal? Boa tarde. Moi calurosas tardes. Moi calurosas tardes, sí. Me pasedes pasar unha fame tremenda. Xo sei. Ainda co rebozado de Xulio. Nachos con pica-pica. A ti decho igual, ni fixen a pregunta. Moi ben, 50 euros. 50 euros para ti, Gracias. 50 Que euros. siga así o programa, vale? Moitas gracias, Dolores, un pico grande. Chao. Hasta loguiño. Chao. Dade máis maus e probaches, non? Ui. A cara de Chelito. Cantos anos levas de peixeira, Chelito? 30. 30 anos ás costas. 30 anos, e ao mellor hoxe Que son os que tes ti. pode alucinaros que ten 31 fago en agosto. Madre mía. Chelito, despois de probar os dous,
cal das dúas receitas gaño o Bueno, voltas co teño prato que de hoxe? darlles a enhoraboa aos dous, Sí? porque son dúas recetas moi logradas. Pero? Pero despois do abraxe que lle metiche a Xulio, ¿Qué? eu nunca faría isto, está buenísimo. Xulio Mato saltando a noticia, aí está. Xulio Mato, increíble. Chelito, moitísimas gracias. Gracias a vos. Un placer. Señoras, señores, sorprendeunos, Xulio Mato con ese rebozado de Doritos, de nachos, Tex-Mex. Vémonos mañán con máis receitas, non voltas co prato, un mico enorme. Queden cora galega. Chao, chao. Chao.